Vou vos explicar un pouco os cambios que houve na PAU con respecto á asignatura de Matemáticas 2, as Matemáticas de Ciencias. Son Manuela Ures, profesora do IES Eduardo Pondal de Ponteceso. Este ano o examen vai contar de 4 preguntas. O pregunta 1, que é o exercicio de estadística e probabilidade, que ten carácter competencial e non vai ter opcións. O apartado 2, que é un exercicio de álxebra, con opcións A e B, podedes elixir unha das opcións, tamén vai valer 2 puntos. Este ano o exercicio que máis puntos vale é o exercicio de análisis. É un exercicio que vale 4 puntos. O exercicio que nos propoñen ten 3 opcións, da cales hai que facer 2, só se pode descartar unha. E, por último, o exercicio de xeometría, que ten tamén 2 opcións e vale tamén 2 puntos. Co cal, este ano, o apartado de análisis é o apartado que máis vai valer de toda a PAU. É dicir, que é unha parte que tendes que levar moi ben preparada, porque é o que máis peso vai a ter de todo o examen. Iremos facendo todos os exercicios planteados no PAU, os exercicios que nos plantexa a FIUA, imos ir facendo ao largo de todo o curso.